A Deputación de Ourense superará por vez primeira os 100 millóns de euros de orzamento ao contar cun total de 105 millóns en 2025. Isto supón un aumento de case o 10% sobre os orzamentos anteriores e non responde a unha maior presión fiscal, senón que son o resultado da xeración de recursos e das transferencias que prevén recibir do Estado. Son case 10 millóns de euros máis para atender as necesidades da provincia e van permitir desenvolver as liñas estratéxicas levadas a cabo xa nos anteriores presupostos, fundamentalmente a cooperación cos concellos. O plan cooperou incrementase nun millón máis e pasando a unha cifra récord de 18 millóns de euros e logo se manteñen efectivamente toda a aposta firme tamén por o que son a atención ás viais provinciais que experimentan un importantísimo desenvolvemento e logo as liñas que xa figuran nas datas no que indicamos aí, temas estratégicos como axudas sociais, a política social que ten unha presencia moi importante dentro do que é a estrutura dos orzamentos e ademais os temas estratégicos de termalismo, de axuda aos maiores, a regallo da limia, o remate do parque acuático, etc. En definitiva, todos os temas estratégicos están encauzados, continúan para adiante e ademais o facemos desde uns orzamentos que medran, e uns orzamentos que ademais, finalizo, sanean a última débeda que tiña a Diputación, non é débeda directamente a Diputación, senón débeda da Sociedade Meixa que participa a Diputación e que remata co pago da deuda bancaria, co cual quedaríamos sin ninguna débeda.